Sabías que a cesta de Nadal ten que ser declarada á Facenda? Non é un agasallo máis de Papá Noel. Este aguinaldo considérase unha retribución en especie e tense que declarar no IRPF. É a propia empresa a que ten que incluíla na nómina dos traballadores. E, por suposto, hai que aplicar a retención oportuna. E se te estabas facendo esta pregunta, sí, significa que se a empresa che agasalla unha cesta este Nadal, cobrarás algo menos este mes. É moito ollo con non declaralo, porque Facenda pode reclamarcho. Pero, será a cesta o único que temos que declarar? Que pasa cos aguinaldos que se reciben dos familiares nestas datas? Resolvemos estas dúbidas nuns intres. Rocío, que contentos nos poñemos, Con que, a Cando ver, chega a cesta de Nadal, é verdad? nestas datas, Sí. venche a cesta da empresa, Mira, que bonita. e encántanos vela chea de cousas, é como, bueno, un cariño que se ten que agradecer, por suposto. Claro. Pero que che parece se che digo que hai que declarar a cesta de Nadal á Facenda, señoras e señores? Sí, tennos que aparecer na nosa nómina como unha retribución en especie e, polo tanto, tracatrá, pasa a Facenda por ese valor. Nos non sabíamos, estámonos enterando, moitos de vós tampouco tiñades coñecemento disto, e claro, se agasallo nós recibímolo, pois con toda a nosa alegría, pero agora ao saber que hai que tributalo, algúns xa non estades tan de acordo con recibir esa cesta de Nadal por parte da vosa empresa. Recibides as tres agasallo de empresa no Nadal? No. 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 A mí hai máis de 20 anos que quedaron unha cesta. Moi grande ou pequena? Mediana, mediana. No, digamos que tenía un pouco de botellas, uns polvorones e nada máis. Éramos los dueños de la empresa, entonces... Pero dábamos el regalo. Hai yo que preguntar ao revés. E que lle dabades? Cesta? Cesta. Cesta. Cesta o algún año cena. Mira, que te va a contestar la jefa esta. Sí. Mi jefa. Pero quen é a xefa? Esta. Este é a que dá a cesta. Esta es la que da Deixe cesta. preguntarlle a ela. Xefa, que tal vos días? Este home traballa para ti? Cada ano, el traballa para mí, claro. Oye, faltou unha cesta un pouco máis grande, Xa te estou dicindo, cada ano peor. Es muy agarrada. Como? Muy agarrada. Mañá Bueno. non fai falta que volva a traballar, Hai que empezar a merecelo a partir do 1 de enero. Que a cesta non é solamente un día. Teste que poñer as pilas. Pero non lle digas iso aí, que che vai votar. Teríades que tributar por esa cesta de Nadal? Yo creo que no. Creo que no, vostede di algo... Nada, No, vostede que decía agora. Que tributamos bastante, Se considera que é bastante... Bastante. E vostede, que cree? Yo creo que no. Naturalmente que non se debe tributar. Non se debe. Non se debe tributar, é unha cousa boa para o pueblo. Ese lle digo que, según vostede, non se debe, pero que sí hai que tributar. Pois non estou de acordo, así de claro. Sabíades que as cestas de empresa hai que tributalas a Facenda? Pues no, entonces a partir de este ano xa nada. Xa nada, xa nada. Pois ainda por arriba. Pois casi mellor que non teñas o regalo da cesta, non? Que declaren eles primeiro o que cobran e o que levan e despois... Que che gustaría? Unha cesta, agora si soñando, unha cesta, un ingreso económico? Un ingreso económico. Directamente pasta. Sí, la verdad. E parece que a empresa, que se che dá cesta de Nadal, descontacho da nómina. No, a mí non me descontaban de Non che nome. non che desconta, non? Sinto por los que fan as cestas, pero casi mellor que non nos den nada. Eso é certo. Si cobra 1000, ese mes 900 No, toda cesta. vaya por Dios, xa cobra pouco, ainda por riba se lle quito da cesta, xa non queda nada. Bueno, ainda menos mal. Bueno, mellor este ano pode ser boa. A ver, esperemos. Nada, que vai ben, dá gusto unha xefa como ela, Oh, mi ma, Hasta logo, chao. Bueno, pois está chegando ese momento de recibir o agasallo, sexa cesta, sexa o que sexa, e, por suposto, xorden moitísimas dúbidas, porque, claro, é o mesmo recibir, por exemplo, unha cesta que custe 30 euros que unha cesta que custe 200. Mi cache na mar, luce que no. Claro. Luce que no, pero non vos preocupedes. María Bastida, economista, dámoslle todas as nosas dúbidas, vai nos las contestar, e o que di María Bastida, unha vez máis, é que ten que imperar o sentido común. A ver, hai unha máxima que non falla nunca. A Facenda somos todos e Facenda o ve todo. Entón, efectivamente, a cesta de Nadal que regala a empresa cando regala en sí mesma é un salario en especie, por lo tanto, claro que hai que declararlo.
que aí é cando entra o factor de cabeza e sentidiño que dicimos nos, non é moi raro que ninguén che vaya a dicir na declaración que un regalo, un agasallo de cesta de 30 euros, porque, bueno, vale, pode pasar, pero non é habitual e non se soe meter facenda, pero non é o mesmo que che regalen 30, 40 euros que che regalen 250, 300, son cuestións diferentes. Agora, o que temos que ter presente é que unha cesta é un regalo en especie que ten unha valoración monetaria e, polo tanto, susceptible de ser declarado. A ventaxa que ten a lotería de Nadal, bueno, primeiro que non soe tocar, non? Como ben sabemos. Segundo, que xa non ves os cartos, é dicir, os 40.000, até 40.000 euros está exento, pero despois xa che reteñen, eles nunca te dan o diñeiro, preventivamente fan a retención, non? De feito, cando o premio compartido, e podese acreditar que é compartido, o banco identifica todos e cada un dos titulares, non? Precisamente para reter eses cartos en nome das persoas preceptores. Aí tamén entra o sentidiño, non? Mira, a Facenda, hai algo que nunca falla con Facenda, non? Aparte de que o ve todo, é a transparencia e a trazabilidade. Eso é o que quere Facenda. Entón, volvemos ao mesmo, non é o mesmo que eu poña un regalo, un bizún de 50 euros para o meu sobrinho de agasallo de Nadal que lle meta 5.000 a conta se poder a facelo, non? Igual que non é o mesmo que che apareza no árbore de Navidade uns tenis que che aparezca un coche de alta gama. É dicir, aí hai que facer, pero insisto, as normas son as normas, claro, a cuestión é até onde interpreta a Facenda que estás facendo un regalo, que estás facendo unha doazón. Por iso a transparencia e a trazabilidade, que te poidas constatar e demostrar de onde ven e cal é a causa, isto non falla nunca.